E tú serás puta, dixo o deus dos homes. Dalgún xeito, condenárona a amar o voluminoso home das neves, convertírona en zorra doméstica, e se permitió criticar a las otras, llena como estaba de odio e muerte. Foi cando a chuvia. Metéronselle dentro os vermes, eses prezados cilindros rosados que, agrupándose, forman o canón do Sil en Colorado. E así foi como as esposas fixeron o amor gratis, coa axuda dun deus masculino. Este é un poema do libro Atlas de Chaguán, de Rosa Enríquez, e é o meu contributo para o desafío poético de fronte á violencia de xénero.